Sí, señora. Diga. Ah, es que tengo que abrir aquí una puerta. Y no me da... La puerta está en el lío, ¿no? Xa está. Ah, a puerta de aire. Sí, perdón. Puerta virtual. Xa pude empezar cando que ira. Pues confeso, y es que coa fame que teño este momento xa, despois de toda esta mañá, madrujar tanto, non sei se vou falar ou empezar a pegar dentelladas. E a verdade é que nos presentamos esta emenda por congruencia, incluso por congruencia de carácter formal, non? Confío en que se recoñeza que por unha vez, por lo menos na oposición, pois cuidamos as formas, e non fixemos disparates, nin todos os que nos bendecindo, que non sabemos nin facer enmendas, porque, lóxicamente, se nos apresentamos enmendas no debate de totalidade, que eran conducentes a incrementar o estado de ingresos destes orzamentos, que boa falta lle fai, pois... correlativamente con eso, pois entón aquelas, por exemplo, que significaban aumento de ingresos non financeiros, polo tanto tributarios, ou paratributarios, parafiscais, que requerían, polo tanto, enmendas ao articulado, pois había que presentar as enmendas ao articulado. Como nos non partimos da base de que a maioría se conduza no Parlamento de maneira que ignore a existencia de un segmento da cidadanía maior ou maior, menor en magnitude que non está representado polo grupo mayoritario, senón que está representado polos outros. Como sempre partimos da base de que os parlamentos son para razonar, non para descalificar, como partimos da base de que todos os cidadanes teñen dereito a sentirse representados e que a súa representación sirva para algo, como distinguimos entre razón e o dogma, como pensamos que na modernidade en do século das luces impuxose a razón sobre os dogmas e, polo tanto, o raciocinio, a argumentación, a demostración, no canto da apologética, pois non sempre que practicamos un optimismo razonable respecto do xénero humano e a súa capacidade de conducirse con arreglo a súa condición de homo sapiens sapiens, e non de Nares Dentalensis, ni menos ainda de Peter Camptropus Erectus, e menos ainda de Antropomorphos co simio, pois entón, todo isto nos conduce a pensar que cabe a posibilidade de que algunha das enmendas articulado que establecen a base, a apoiatura normativa para a obtención dos recursos adicionais, por exemplo, da enmenda que nos presentamos de ampliación dos ingresos no tribunarios, pois que se xa aprobada. Que se considere que en algo razonamos e que, polo tanto, que algo é perfectible. Que o proxecto de orzamento é perfectible. En o caso de que eso se xa así, entón, evidentemente, que só diría lugar é que, ainda que fose rexeitada a enmenda de ampliación dos... ao aprobarse a base xurídica, optería que operar o goberno de maneira que houvese as consecuencias conseguintes. En definitiva, que, por tanto, podía, ao longo do resto do debate, non o de totalidade que non agota o proceso de tramitación do debate parlamentario, menos agora, en que a diferencia de hai, por exemplo, pois nos anos 90, como xa dixen unha ocasión aquí, cando un vai consultar o día de sesión, resulta que o debate dos orzamentos para 1990 comenzaron martes pola mañá e remataron berres pola tarde, ao de totalidade. E non se despachaba nunha xornada como agora. Tampouco se votaba a gallope, non sei se en burro, da cabalo, no de Don Quijote ou no de Alejandro Magno, pero como acabamos de facer agora, que casi non sabe un que botón ten que apuntar, ademais son pequerrechiños cada vez máis, non se leo que pon ellos, sobre todo que temos xa presbicie. En fin, entón, había que prever que houvese algún resultado de votacións que originase un cambio na magnitude dos orzamentos, etc., o que é contido do artigo 2, que para eso é práctica parlamentaria que se chega ao final. Que se deixe ao final, como agora, non? Para votar. Por tanto, cando se di que nos estamos aquí, a piñón fijo, a decir que non,
Pues resulta que se invertieron os términos. Es decir, que o grupo mayoritario que pasa é que de un recital de como non se admite absolutamente. Xa non digo que nos desta banda alguén teña algo de materia gris, capacidade de raciocinio, alguna idea, alguna aportación positiva, sino que é un debate ficticio, inexistente, onde, como unha fábrica de charcutería, se en vez de entrar, pois, cando se fan chourizos, pois, todo o que xa sabemos que era, incluso o pimentón, a ser posible de da Vega, pois, pois entrasen xa os chourizos feitos, non? E iso só ocurre en determinadas instancias de poder. Isto de que os chourizos entren feitos e saian igual que entraron, impolutos e sin tocaros romper o cristal, eso ocurre só en determinadas instancias de poder, do poder real, do poder, bueno, neste caso real incluída a monarquía neste momento, claro, e a casa real, pero no poder real no sentido da realidade, no poder fáctico, no poder dos poderes económicos, dos cales, pois, a clase política dominante hoxe non é máis que monecos do ventríloco, francamente. Non foi así. Entón, de pouco vale que un razone. A min estábame recordando nestes últimos treitos deste proceso de tramitación, que non sei se de debate, un bello chiste que, cando era rapaz, menudeaban eses chistes que daquela consideranse moi transgresores. Supoño que xa non se contan, de logo os meus netos non se lle contan, e a máis non son vos. Son chistes moi, no fondo, moi do tempo do franquismo, non? Aqueles de Jaimito, non? Personaxes e protagonista dos chistes, que era un rillote que sempre era rebelde nas clases e decía cousas que non se lle ocurrían a ninguén. Había un chiste de Jaimito que era que estaba Jaimito na clase de Ciencias Naturales e estaba o profesor explicando zoología e estaba explicando la hiena. E o profesor empezaba a explicar la hiena, é un animal que se alimenta de carroña, que se aparea unha vez al año e que por as noches emite unha especie de aullido que parece unha risotada. Entón Jaimito dice: non comprendo, non entendo. E o profesor entón volve a repetir: non, la hiena, non, non, que non comprendo. Lo que non comprendo é como se come mierda e jode unha vez al año, de que carallo se ríe. Esta é a cuestión. De que se ríen vostedes? Non son hienas, Non, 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 pero de que se ríen cando se ríen do que paralizamos nós? De que se ríen cando se defenden cosas sobre a sanidade e hai xente que está pasando moi mal e que está morrendo? De que se ríen vostedes? Silencio, por favor. A situación social da nosa nación, do noso país, do noso povo é para a risa. Nos pasamos moi mal. Nos sentimos como propios os problemas da xente, comprenden? Sentimos como propios os problemas da xente, sí. Por iso estamos onde estamos. E nos parece, non por nós, unha ofensa aos cidadáns, que se faga escarnecemento deles. E, sobre todo, que se ignore, que se negue a súa existencia, que é o que fan vostedes, cando asistimos ás votacións agora, van todas xuntas, entón vese moito mellor, incluso emendas parciais. Saben vostedes, se vou rematar, porque non ten ningún sentido intentar razonar máis. Carece de sentido, absolutamente de sentido. Eu teño a impresión de estar facendo gilipollas aquí. E a miña edad, facer gilipollas, como decía Luis Mariño, moitos anos, tal cidade de Galicia é a única onde hai gilipollas de máis de 30 anos. Bueno, pois eu podo ser un deles se sigo por este camiño. Como comprenderán, o exercicio do humor empeza por ter a capacidade de rir dun mesmo. Vostedes non teñen ninguna nin a outra. Son máis tristes que os personaxes del entierro del Conde de Orgaz, famoso de Domenico Tetocópolos, chamado o Greco. No proceso de tramitación destes orzamentos sentía, parecía Bizancio asediado polos turcos, e falando do sexo dos ángeles. Vostedes veñen de escenificar un elocuente exercicio de exhortación á cidadanía máis consciente e máis agredida a que exerza directamente o poder soberano para mudar a situación política e resolver os seus problemas. Ou seja, unha exhortación elocuente á rebelión cívica fronte a un xogo parlamentar trucado a unhas institucións momificadas e a un rexime corrupto e descomposto. Por lo tanto, a unha creba democrática con esa segunda restauración borbónica
En definitiva, como se pon de agora de manifesto, herdeira do franquismo, despois de 30 anos, e que habrá que exhortar os cidadáns nós tamén a que acaben por ela por vía pacífica, pero non necesariamente nun parlamento que vostedes convirte nunha casa morta, na casa dos mortos de Dostoyevski. Moitas gracias, señor Beiras.